De novo, con todos ustedes, lle damos a boa noite e a benvida a Nava Castro como diputada provincial de Turismo. Moi boa noite, benvida, señora Nava, como estamos, señora Castro? Hola, boa noite, pois en realidade moi ben. Bueno, facía tempo, estábamos recordando aquí que facía tempo que non viña por esta Santa Casa. Efectivamente, a última vez que estiven foi en Noalla, que fora aí a entrevista, o programa. Xa, no verán e estas cousas, pero digo, físicamente, sí, físicamente porque ademais este había... programa tamén estuvo dormindo unhas cuantas temporadas polo tema da pandemia e todas esas cousas que vamos a deixar aí atrás. Antes de empezar el turismo, me gustaría, ¿cómo ve esta política y este cambio político desde a Moncloa, de onte a noite a hoxe a mediodía? Como está vivindo isto? Si isto é un cambio para adiante ou un cambio para atrás do goberno? Bueno, como xa nos ten acostumado pois, o señor Sánchez, non? Son cambios simplemente de opinión. Entón, pois aí queda todo, porque onte decían en todas as televisións, ou así abríanse, no? Todas as portadas dos telediarios, telexornais, periódicos, dicindo que o decreto tiña que ir tal como estaba, e hoxe pois xa houbo unha rectificación, e lóxicamente todos os telediarios, telexornais, pois tamén abrían recollendo de onte que decía que non había maneira de facelo de outra maneira, e hoxe rectificaron. A culpa é da oposición sempre? Bueno, a culpa, dende logo, que da oposición nunca é, dende o momento que a oposición non está gobernando. Os que están gobernando son os que teñen as maiores responsabilidades, son eles que teñen que chegar a acordos. Os sindicatos van a convocar unha folga. Sí, contra os que están na oposición. Contra a oposición, ¿no? Increíble. Nunca na vida isto é... bueno, pois, o mellor, Almodóvar, se ven por aquí, pode facer unha película destas boas. Bueno, nos poñemos en tema xa de temario e de competencias. Fitur, como lle pareceu a feira? Que balance fai da feira? E logo vimos vindo á provincia e analizando a situación de turismo Rías Baixas. Bueno, pois en realidade este Fitur eu creía que xa vivira todos os Fitur, os mellores imposibles, non? Este Fitur para mí foi, dende logo, que o mellor Fitur dos que vivín ata o momento. Con moitísima ilusión, a xente nos stands, no propio stand de Galicia, pois había moitísima dinamismo, moitísima movimento, moitísima actividade, sobre todo pois esa ilusión que se desprende, pero despois se nos achegábamos de paso que fomos a visitar distintas empresas galegas de Pontevedra, daqui das Rías Baixas, coñecidas precisamente daqui da zona, pois visitábamos as empresas e os pabillóns o 10 e o 8, que é onde están todas as empresas privadas, sinceramente, era un rebullir de xente, pero facendo negocio, non? Que mirábase que xa te están a anunciar que a tempada do 2025 vai a ser moitísimo mellor que a de 2024, que xa foi inmellorable. Inmellorable. Antes de entrar a analizar os datos do 24, que foron récord para Galicia e entendo que para a provincia de Pontevedra, Madrid non só foi a capital do mundo a nivel turístico, sino que o turismo sigue sendo a primeira empresa deste país, non? Efectivamente, pero non só deste país, senón que España é a segunda potencia mundial, despois de Francia, correcto, pero por moi pouquiña diferencia en número de turistas. Pero en competitividade turística é a primeira potencia mundial. É dicir, as mellores empresas de turismo están en España, a nivel mundial. E iso son os datos. Lóxicamente, bueno, pois é a capital mundial, pero é a potencia mundial do turismo en todo o mundo. A industria do ocio, do placer, da paz, da concordia é, digamos, que o que está movendo todo isto, non? E que non sei se en España ou non sei se en Galicia, non sei se na provincia de Pontevedra somos conscientes da importancia que ten todo isto e da economía que move todo isto, porque o hotel move moitísimas cousas. Os subsectores que se moven alrededor do movimento turístico son casi todos.
Efectivamente, eu creo que non éramos conscientes, agora sí que estamos a traballar conxuntamente todas as administracións, todos os destinos, todos os xeodestinos, todos os recursos turísticos que existen tanto na provincia como nas distintas mancomunidades ou comarcas turísticas, non? Sinceramente, sí que nos estamos a dar conta que o que se dicía hai 10 anos, sí que a que ten a capacidade de desenvolver económicamente distintas zonas. De feito, aquí na zona vosa, no Salnés, sodes, si estábamos a falar de España, que é a potencia mundial, dentro poderíamos dicir que é a potencia tanto da provincia como a nivel galego, no? É un dos referentes turísticos en Galicia, e o desenvolvemento económico ten moitísimo que ver, non? Claro, pero a xente que ven a Sanxenxo ou ao Grove tamén vai á montaña. Claro. Tamén vai ao interior, tamén vai a Lalín, tamén vai a Odeza, non sei, tamén vai a pasear a ruta de non sei onde, ou se acerca a Ribeira Sacra, non? Claro, efectivamente, porque o que a atracción, non, pode ser a costa, o litoral ou a marca, non, de Sanxenxo, Rías Baixas, pero despois achéganse a todos os recunchos, porque temos experiencias impresionantes que nos fai distintos, agora mesmo que se pide, despois da famosa pandemia, non? Que se pide moitísimo o contacto coa natureza, o aire libre, esa sostibilidade. Aquí en Galicia, nas Rías Baixas, na provincia, a temos, non? E por iso eu creo que, ademais que contamos con todo, con montaña, con ríos, con fervenzas, con castiñeiros, con sobreiras, en realidade temos unhas paraxes impresionantes que se pode disfrutar tranquilamente. Despois tamén o ritmo que temos o día a día, que é un ritmo vertiginoso, non? Chama a decir, ven a disfrutar para un pouquiño e aquí podes facelo. Como foi o ano 24 para a provincia, a nivel de datos? O que dicía sin marear moito, pero a nivel de datos. A nivel de datos, inmellorable, non? Estamos a falar de que se representamos o 40% de todos os turistas que recollen Galicia, e estamos a falar de que en Galicia tivo máis de 7 millóns, contamos con que na provincia tivemos 3 millóns de turistas, non? Eso representa, o 25% de ese turista internacional, que xa na media galega está no 31%, non? Pero temos esa oportunidade de seguir medrando de unha maneira sostible, pero con esa capacidade, non? E sobre todo somos, dentro tanto da provincia como a nivel galego, como a nivel de España do Norte, non? España Verde, fomos quen de ter o mellor comportamento. Somos líderes, somos o top 10 dos destinos a nivel nacional. E cantas cousas influyen aí, señora Nava? A gastronomía, as festas, a cultura, a maneira que temos de vivir, como somos os galegos. Eu creo que un pouco de todo, non? E primeiro tamén esa colaboración, non? A colaboración, ademais de público-privada, privada-privada e público-pública, non? E saber traballar todos xuntos, para decir, aquelo de que antes na tempada de Sanxenxo era de verán, non? Xuño e agosto, agora xa non, agora xa podemos falar dende Semana Santa ata novembro, non? Ou finais do outubro, cando termina a festa do Marisco do Grove, pero aínda así xa esa festa de Marisco do Grove xa alongan bastante, non? E despois eses city breaks ou eses breaks que fan de fin de semana a xente que se quere escapar. Tamén axuda bastante o AVE, ou a cercanías, as conexións, aínda que queremos seguir mellorando, non? Pero temos esas conexións tanto por autovía, agora o tren, grazas a ver se de unha vez por todas tamén chega a Vigo, pero sí que axudou moitísimo o AVE que chegara a Ourense, e tamén, a cercanía a Santiago, e despois os aeroportos, non, cos que contamos, que tamén son quen de chamar a atención. Despois
despois que estamos de moda, entre o Camiño de Santiago, que eu creo que con todos os xacobeos que se viviron, estes 3 continuados, non? Pois sí que nos axudaron a seguir posicionándonos, a chamar a porta de todas aquelas persoas que quixeran visitar pois Rías Baixas, o Camiño de Santiago, e a partir de aí dos camiños e con as variantes, pois sí que a xente cando se preocupa, pois ve que hai máis alá de pois esa costa, a pesar de que o Camiño Portugués da Costa é o que está a medrar moitísimo máis, e todas as variantes coas que contamos, non? Que é unha maneira de permitir, pois como cando faz un cruceiro e coñeces uns puntos distintos, pois aquí facendo o camiño coñeces pois todo percorrido polo que estás a transcurrir ese camiño de Santiago. Campaña de turismo presentada, campaña de promoción turística da Diputación de Pontevedra para este ano 25 foi presentada en xullo, me parece, do ano pasado, cando volves. A estrategia é apostar polos recursos dos 61 concellos? Sí, e de feito eu creo que foi a campaña máis rupturista da historia de Rías Baixas, porque a pesar de chamarlle Rías Baixas o destino, non aparece ninguna ría, non aparece ninguna batea, non aparece nada de mar, non aparece nada de praia, non aparece ninguna illa, e o que aparece exclusivamente todo o que ten que ver co interior, coas fervenzas, coa auga de interior, é un guiño de dicir hai máis alá da costa que xa coñece moitísima xente, no? E de feito os datos turísticos pois así o avalan, que hai máis alá para poder seguir disfrutando do acompañamento da gastronomía con o interior e disfrutar tamén da praia, por suposto. Podíamos dicir que hai 3 Cs que son fundamentales no de Somos Rías Baixas, os camiños, as camelias e os castelos. Pois sí, sí. Eu engadiría unha máis, que pode ser comida ou gastronomía, non? Pero lóxicamente sí, son pois os reclamos que ao final sí que si queres facer un produto e combinar polos distintos destinos, sí que esas son os mimbres fundamentais para poder seguir falando e descubrindo pois o noso destino. E que somos a capital do noroeste, en todos estos valores e en todo este patrimonio, non? Claro, pero es que aparte que non hai que inventalo, é así. Claro. A camelia existe, a Ruta das Camelias existe, forman parte do itinerario cultural europeo de xardíns históricos, as rutas de viño existen, somos pois recoñecidos a nivel mundial Rías Baixas, é unha marca que tamén sigue a posicionar o destino. Claro, axuda moitísimo. Exactamente. O camiño pois é tamén itinerario cultural europeo, é máis que recoñecido, e a xente ven cando vincula o camino, sabe que para relajarse, disfrutar e vivir unha experiencia totalmente distinta a calquera viaxe que te podas facer no sitio máis maravilloso ou máis singular do mundo, non? Pero isto é unha experiencia humana, e ao final o que busca como persona pois é algo diferente, que te axude a desenganchar do día a día, da rutina, porque son as túas vacacións, non? E necesitas estar, se queres compartir con un amigo, pois podes telo, se queres ir só, podes facelo tamén. Eu creo que pois sí que é un dos ganchos que temos que seguir tamén mimando, non? Claro. E nos sabemos poñer freno para pois esa, bueno, aínda que aquí non a estamos a sufrir, non? Pero esa saturación, ou posible saturación, pois sinceramente a xente que quere facer o camiño só, sabe onde, cando, con quen. Pero que pode pasar a noite nos albergues ou pode pasar aos nos mellores hotéis de Galicia, non? Efectivamente, es que temos os recursos para o perfil que se necesite, que quera, e que decidas. As opcións son todas, en bicicleta, andando, a cabalo, no que sea, non? Efectivamente, a pé. Bueno, decía o presidente na presentación da campaña que somos o destino líder de Galicia, a provincia de Pontevedra. Acaba de remarcalo vostede, un de cada 3 dos que visitan Galicia visita a provincia de Pontevedra. Por riba, e estaríamos por riba de Cantabria, de País Vasco e de Asturias, non? Sí, de sí, que a cornisa verde ahora, ou o verde axúdeme a España Verde. A España Verde, vale. Sí. Green Spain é esa marca, España Verde. Seguimos liderando isto e as expectativas son
son inmellorables, non? Inmellorables. De feito, bueno, pois, non sei se pode falar de marcas ou non, non? Pero Sí, de usted casas, pode falar de aquí quen queira. en Fitur estaba Cenetravel, Interrías, T-Travel, e o que nos estaban a trasladar era iso, que se xa foi bo o 24, o 25, pois aquí vai a ser tamén moi bo, porque demandan, gustamos, é o que nos están a buscar, non? E tendo en conta que en 2 anos o 27 xa coveo. Xa co veo. Esperemos aí, se volvemos ao inicio da entrevista, a ver como se comporta o goberno, porque parece ser que non o queren levar, como porque teñen que declarar como evento de excepcional interés. Espero que o pensen, porque é algo que pois gusta e que involucra a todas as administracións, non entende de colores, esperemos que sexan, pois que teñan sentido común. Os obxectivos son aumentar a captación de turismo internacional, aumentar a desestacionalización. Isto é fácil de decilo. Sí, e como? Pois precisamente, se presentamos a estrategia Turismo 61, por que? Porque, bueno, pois había algúns concellos que non se sentían identificados con exclusivamente Rías Baixas, non? Por iso guiño tamén o turismo de interior, porque máis alá das rías, pois está o resto dos municipios que aínda non tendo rías, pois sí que ten turismo, e que é un complemento perfecto pois para todos eses 61 concellos. Como o facemos a desestacionalizar? Bueno, pois temos os recursos, no turismo podese disfrutar os 365 días do ano. De feito, aquí, pois, se chove, aínda que esteamos en verán, aquí na vosa zona, no Salnés, tedes moitísimas adegas que permiten as visitas. Pois é simplemente seguir traballando cara a iso. Pero tamén queremos profundizar no turismo de congresos, e ter, bueno, pois esperemos que en algún máis pronto que tarde sexamos quen de poder constituir o Convention Bureau a nivel provincial, non? Turismo de congresos especializado para seguir captando pois eses viaxes de incentivo, de corporativo, e congresos para celebrar aquí nas Rías Baixas. E, por suposto, o turismo deportivo, porque está a demostrar que todas as competicións con carácter deportivo, e xa se ve pois na provincia, non? Na capital de provincia, en Pontevedra, e despois non só en Pontevedra, sino que está a facer o presidente da Diputación de Pontevedra, precisamente pois deslocalizar estes eventos non son nas grandes capitais, sino pois como fixo pois en Lalín, en grandes competicións, na Guarda, en Porriño, ou a Vuelta Ciclista a España, que pasa por distintos concellos, e por suposto tamén o Gran Camiño, non? Pois son esas competicións deportivas, ou aquí o propio campeonato de vela, non? Son esas competicións deportivas que te permiten seguir tamén falando de Rías Baixas en distintas localidades e distintas fora de tempada estival, non? Que aí sacamos a orde de axudas onde suma máis os criterios que vayan fora de tempada estival. E a nivel musical o mesmo, non? Bueno, e a nivel musical xa, eu creo que xa somos a marca, non? Rías Baixas Fest, esa xa é a marca, pero eu creo que Turismo de Festivais tamén xa está máis consolidado. E o gastronómico? A gastronomía non teño dato galego, pero sí que a gastronomía española aporta o 27% do PIB en toda o entramado dos subsectores que supón tamén. Temos o Concello de Lalín, que tamén foi presentado aí, que xa empeza estes días, logo veñen o Entroido, a Semana Santa, quero dicir, que aporta a gastronomía galega ao turismo? Eu creo que aporta todo, a gastronomía é fundamental. É a segunda motivación, non? Exactamente, pero es que xa non só a gastronomía, senón tamén a delicadeza co que traballan os nosos profesionais a gastronomía e o que nos fan distintos. Aquí contamos con estrellas Michelin, con Soles Resol, pero tamén con esa gastronomía tradicional e a cociña tradicional que a xente tamén ven a buscar, non? De maneira diferente, ese pulpo a feira pois gustalle a todo o mundo, ou o noso marisco, pois sí que é fundamental. E as festas, a que nos axudan a recordar tes esta cita, todos os días, todos os meses do ano, sempre temos unha cita gastronómica importante,
da que non se pode faltar. Se presentaba pois en Fitur a festa da empanada de Silleda, xa declarada a festa de interese turístico nacional. Está pendente a festa do marisco do Grove, escalar de nacional a internacional. Xa contamos con a internacionalidade da festa do cocido de Lalín, da festa do viño, non? De Cambados. Bueno, pero o que move, por exemplo, solo propoñer un caso, o que move todo o cocido de Lalín, a economía que move en toda a comarca do Deza. Moitísimo, e aí eu fun testigo de como foi evolucionando, claro. E sinceramente de como xa a xente ven pois a probar o cocido de Lalín en calquera día do ano. Por suposto tamén xa hai inversións e investimentos gracias ao cocido de Lalín. Claro. O comentaba o alcalde tamén na presentación da festa do cocido de Lalín, non? Que cando recibiu o galardón de festa de interese turístico internacional, pois Utopia decidiu ese gran, exactamente, de investir e vai a ter un gran camping, claro, impresionante en Lalín, ou seja que unha cousa vai chamando a outra, e ese desenvolvemento económico pois é gracias ao turismo. Seguimos na comarca, Silleda, do 5 ao 8 de xuño, Turespo é unha cita importante dentro das citas turísticas de Galicia, non? E co norte de Portugal principalmente. Efectivamente, é unha cita importante porque non só para os galegos e as galegas que vayan hasta ali, que visiten, senón que hai negocio. E o negocio é cando se senta pois uns tour operadores con distintos clientes. Son agendas que se fan entre xente a nivel nacional ou internacional que chegan aquí e van a estar con todos os empresarios galegos e galegas para facer esa combinación perfecta e a partir de aí falar de negocio. Esa é onde está a importancia. O resto, lóxicamente, pois sempre a estética, ver que tal está todo montado, pois é significativo, non? Pero o importante é o que está detrás, o negocio que se monta pois entre eses tour operadores e que son eles ao final o que están a vender pois o destino. Unha dos, non sei se tan coñecida, pero unha dos camiños ou das variantes dos camiños sería a Vía Mariana, non? Que une os santuarios, lóxicamente santuarios de devoción mariana desde Braga hasta Muxía, na provincia de Coruña, e que colle 14 concellos da provincia de Pontevedra. Se está poñendo en valor isto tamén? Cal é o proxecto da Diputación para impulsar estas vías e estos camiños? Bueno, pois o proxecto da Diputación foi nada máis chegar pois con a nova Diputación, nos xuntamos os alcaldes e alcaldesas deses concellos pois para decir que contasen con nós para o apoio. O apoio foi inmediato e ten unha nominativa para axudarlle a asociación para seguir desenvolvendo. A nivel promocional xa estamos, de feito se presentou a Vía Mariana en Fitur, o ano pasado se presentaba o Camiño Taberneiro en Fitur. Esas son as vías que nós imos a seguir pois para poder seguir diversificando e promocionando o noso destino. Eu creo que ten bastante atractivo, de feito, pois alcaldes e alcaldesas da provincia da Coruña querían estar con nós na presentación da Vía Mariana, estiveron ali presentes e presentamos conxuntamente pois ese itinerario, non? Que non é o Camiño de Santiago, pero é un itinerario complementario tamén ao camiño, e a xente que elixe pois facer o Camiño de Santiago, seguro que no futuro, se xa fixo todos os camiños, pois elixirá a Vía Mariana para probar, para ver o que é, os santuarios polos que transcurre, e tamén a tradición, non? Porque non esquezamos que temos unha tradición detrás que é moi atractiva, bastante ancestral e que chama a atención, non? Non todo o mundo está acostumado a ver os cadaleitos en Santa Marta de Ribarteme, non? E eu creo que aí o Corpiño, que aí eu creo que son pois esas tradicións que son distintas e interesantes e atractivas para toda aquela persoa que nos visite. Claro. Isto é todo como somos? Donde temos que mellorar, señora Castro? No, sempre hai marxen de mellora, sempre, sempre. Eu nunca estaré pois satisfeita con
con o que estamos. Claro. Senón sempre mirando ao futuro, porque tamén pois o mundo cambia de unha maneira vertixinosa, non? Miramos onte o que pasou, non, con o chat GPT, con o chino, e aí temos que estar. Quero decir, nós sempre temos que estar atentos con as novas tendencias, con seguir formando, con estar atento á demanda do sector, con estar atento á demanda do turista e seguir pois indo da man, non? Para non quedarnos obsoletos e para decir pois somos un destino que quere seguir mellorando, que si pois agora o que leva é que non queren máis de 1000 persoas nun metro cuadrado, pois lóxicamente nós somos e sabemos estar, respetar e, por suposto, saber lo que son os nosos recursos, non? De nada sirve pois falar de Rías Baixas e despois desaparecen. E por iso temos que seguir cuidando a nosa natureza, non? Que é fundamental. Na calidade da prestación dos servicios está todo. A moda de algunhas corrientes de opinión de sobran turistas, eso como valora vostede? No, de feito, me refería a iso, non sobran turistas. Poden vir... Hai aglomeracións o día da festa non sei onde, no pueblo de non sei que? Exactamente, pero igual que en calquera festa. Pero a cuestión é cantos turistas poden vir todos os días do ano, tantos como a capacidade que teñan as prazas hoteleiras. Esa é a resposta. Porque nós non construímos máis do que permite o propio suelo. Toda a xente que ten casa pois ten a capacidade para quedar a dormir, non? Por suposto, o importante é diversificar, o importante é pois que hai xente que prefire vir en marzo ou facer cousas interesantes en febreiro, marzo, maio, para que chamen a atención, non? Por iso tamén nos estamos pois con eses concursos de tapas, con as rutas dos viños, que hai que seguir traballando, incidindo, porque ten moitísimas oportunidades de facer catas comentadas, hai moitísima xente que... Iso dá contidos todo o ano, pero... Todo o ano. Pero o 25 de xullo ten que haber moita xente en Santiago, non? Muchísima. E o día da peregrina de Pontevedra ten que haber moita xente, né? Por Pontevedra. Entón, incluso ese día non é o mellor día para visitalo. No, ese día non, pero podes visitar o resto. Claro. No, a Santiago de Compostela. Claro. Pero non hai que prohibirlle a xente que vaya, non? No, porque pode vir a Sanxenxo a dormir, Que vaya a Santiago non quere decir que vayan a dormir a Santiago. Poden tranquilamente dormir en Sanxenxo. E, de feito, eu creo que xa demostramos co Volta Ciclista a España. A Vuelta, pois, o mellor, a pesares de sair de Ponteareas, estaban a dormir en Vigo, en Sanxenxo, en Pontevedra, é dicir, eu creo que, igual que un galego vai a Santiago de Compostela dende a súa casa ata Santiago, pois aquele turista tamén pode disfrutar, ter a experiencia de vivir o 25 de xullo e voltar, pois, ao seu destino. Señora Castro, acabase o noso tempo, pero ten unha última intervención para dicir o que vostede queira, remarcar algo do que dixo ou do que eu non lle preguntín. Bueno, pois en realidad que eu teño moitísima esperanza en Rías Baixas. Creo que temos moitísimas posibilidades de pois, aproveitar eses recursos que o propio nome que levamos, Rías Baixas, nos está a dicir, vamos a aproveitar esas rutas dos viños. A campaña na que cando volves, que está a falar do turismo interior, tamén é seguiño de decirlle a todas as persoas que viven no rural e que están no interior, que podemos seguir disfrutando, ser grandes anfitrións e saber poñer pois ese sorriso para decirlle benvido a aquel turista que veña calquer día do ano e, por suposto, pois esas tamén castañas, compartilas pois nos magostos, porque non, para tamén desfrutar con eses turistas. Ou sexa que eu creo que somos quen de seguir medrando dunha maneira sostible, con sentidiño, pero seguir recibindo a todas aquelas persoas que nos queran venir a visitar. E que isto é compatible co resto de todas as actividades que desenvolvemos. Con todas as actividades, perfectamente. Un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moitísimas gracias e moi boa noite. Igualmente, gracias a vos. Nos vamos a publicidade e además dos patrocinadores volvemos e recibimos a Manuel Osorio, presidente da Asociación de Venezolanos en Pontevedra.
nos falará deste colectivo, da situación que están a vivir en Venezuela e da que están a vivir os venezolanos aquí en Galicia e en Pontevedra. Non o perdan, dentro de instante.